Ninguén sabía se a nai lle dixera todo ou se pouco a pouco a verdade fora entrando no seu ánimo sen necesidade de revelación. Na barreira medrada e na barreira comenzaba a envellir. As vegadas, a nai e os criados vellos falaban do tempo en que a tareixa servía na casa dos señores, como se servía a Ludivina. Mais poucos foron os anos da barreira para a filla do Breixo. A dona defunta dispuxera un día que os cabalos viñeran para unha das cortes da casa. E o casoupo que, perto do camiño real, fixera para iles don Ramón fora arranxado para aquila prove nena que non tiña pais nen parentes. Entrábase o casoupo por unha porta pequena e un pequeniño oco sobre o camiño deixaba pasar unha cativa luz. Nun curro a lareiriña que semeñaba de xoguete, a carón, a espeteira e no fondo o leito. Non podía ser outro quen quixera estar ali sen se encoller. A choupana fincaba moi enriba, a beira do beito que cortara aquil monte e na rampa pola que se rubía fixéranlle unha curradiña pechada con sebe, cun pendellino de uces e polas de carballo para que tivera algunha afección. E ali nacera Bertrudes. Vivía coa nai, media dúcia de pitas e algún aniño, mais ela non tiña lembranza de cando comezara a entrar na casa dos señores. Non sabía quen a levara ali a primeira vegada. Na grande cociña xogara e medrara. A nai non puña os pés naquil fogar. Deixaba a meniña na portada e a miúdo Bertrudes voltaba dormida nos brazos de algunha muller que, de recollida á súa casa, tiña que pasar por diante de casoupa da teixeiriña. A dona rubia ás vegadas e o carto dáballe lambiscadas. A señorita Rosario faláballe e se cadraba. E os homes da casa atopábana e víana como un cadeliño. Mais co tempo, ila decatárase de que non era como os outros nenos que ian por ali. As criadas e os xornaleiros falábanlle de outro xeito, e ríanse ao vela medrar e tirar unha cor moura e unhas feituras angosas nada semellantes á cor rosada e ao corpo doce da súa nai. Ao medrar ia facendo os mandados dentro da casa e as miúdas labores das escaleiras de enriba. Soia a choupana a dormir, e a choupana sempre limpa con unha prata, todo era barreira. Os dous pratos, a pouquiña roupa, o leito e o tallo, a ferrada e a petada de pensamentos que a nai plantara na cativa horta que a rodeaba a casa por detrás, que a teixeira partira con sebes en horto, eira e leiriña para patacas. E ia estilacando as Bertrudes secas, oscuda, moura e soberba. Co de enriba non falaba máis do preciso. Aos de abaixo faláballe sordeando. Non andaba coas mozas nin os mozos a cortexaban. Na baleira seguía o día enteiro, cerdindo e planchando e facendo as labores máis finas. Ende xamais as súas mans andiveran na terra, sen a súa cachola cangara pesos non leviáns. Decote, limpia e cosida, a súa roupa semellaba sempre a mesma, demasiado para o traballo e pouco para as festas. E a morte levou as dúas dereixas, pois cae como golpe os pazos e as choupanas. Morreron a filla do marqués e a filla do forcado. Aquila vella, isto non vai inda. O fin a Tereixiña chegou de súpeto, cando a súa vida esvaraba polos quiñes de sempre, cando como decote traballaba no horto e na terra limpaba a súa sopa de piso terreo. A Bertrudes levou loito polas dúas. Pola señora levárono todos os criados da casa. A Bertrudes foi dende aquela servidora máis achegada a señorita Rosario. Na casa dos 4 solteiros era ama de chaves e doncella, xefe da cociña e enfermeira. E así pasou a primeira mocidade. Chegaba aos 30 cando don Armando acordou con casarse con quila nena de Corvalle. Moito rebumbio causara a súa determinación. Don Armando pasara xa a primeira e segunda mocidade. Ende xamais amosara inclinación ao matrimonio. A súa enerxía erótica expresábase en só das súas escuras aventuras coas mozas da terra, atafegos nos que dende que a idade do seu irmán pequeno permitiu, foi este compañeiro do morgado. Creera a lingua anónima do pobo, infindas corredoiras incotables muiños, foran campos de loita onde os frade da barreira obtiveran vitorias doadas. E todos os fillos da solteira, e aínda moitos dos outros, eran considerados pola xente e amido polas nais como fillos de achego de don Armando ou de don Xosé Manuel. Mercedes Portela veu. Era a nova señora, mas tan meniña, tan xa e tan leda que todos os receos de Bertrudes desvairanse perante os seus xeitos o paloar. A casadín
Sediña semellábase ás vegadas ter dúas sogras cando ollaba a cuñada e a Bertudes. A terriña estaba abandoada, o horto secara facía moito. A Bertudes non era labrega. As súas mans non sabían que facer coa picada. Pola noite chegaba da barreira e deitábase logo de recoller as pitas e ollar ao niño para tirar os seus frescos, suados en toda a parroquia, que a mañá levaba a nova señora, pois ista só neles atopaba a gosto. Mais aquila non chegaba moitas vegadas denantes de que as pitas rubiran ao poleiro e daba moitas voltas pola casa, sempre limpia a probe, e defendía con toxos apedrada os pensamentos para que as pitas non lle acabaran con iles. Os que calcaban o camiño albiscaban polo catibouco o candeiro aceso moito dempois de que ila se tiña recollido. E unha moxena espertábase, de cando en cando, no escuro dos ollos a Bertudes. Ao redor da lareira, na casa dos señores, falábase moito de cote das cúas da parroquia, das novas que traían os xornás, de ardenzas, de fenómenos, de agoiros, do diaño da colleita. Mas aqueles días os contos eran sempre repetidos dos que se ouvían os paneiros na taberna. Na taberna os paneiros falaban de terras lonxanas, do que ia haber, de política, e todos escoitaban coa boca aberta, inda que os vellos dixeran logo que aqueles homes eran uns verdallas. Todos os anos viñan e a xente da aldea trataba de señores. A carón do lume percurábase a razón de que máis novo fora visto moitos días, ao parecer, polos montes de sobre o camiño. O tempo, o lugar, a soidade, facían cuidar que ia as mozas para vender e ia polo vieiro, mais a quen agardaba? Das rapazas da beira, so Pepa da canteira e a filla máis nova de Sario podían outra ver. Mais a primeira logo casaría co ferreiro do Freixo, inda que moito calasen. E ao do Cesario decía que Xuxo Louro andaba a chegar de Cuba para se casar e recoñecer o fillo. E o pai xuraballe matar a pau se na mentres facía algo que non debera. Agora que podía botar a un neto da casa, non ia perder a ocasión polas tolemis da moza. Tiña da bonda coas súas fillas mores, os pais de cuyos nenos se non podían sinlar con fixeza. Cabo do lume hubo quen, por facerse churrusqueiro, pronunciou o nome de Bertudes, e todos escachábanse a rir, facendo pesadas burlas en col do gosto do paneiro, até que entrou o señor e deixaron a Leria para dicir que debíase tratar de algunha moza de Xunqueira ou tabadeira que sairía a bica. Marcharon os paneiros e a Bertudes, máis moura e máis calada, seguía facendo as súas laborías na barreira, mais xa non tiña presa de guardar as pitas, como se de sócato coidase que a raposa forase lonxe. Pouco dempois, o mandil tiña máis fruncidos por diante, e un día non chegou á barreira a filla da Tareixa. Aquilo era tan extraño que a señorita Rosario mandou un pequeno a choupana, e ao recibir a noticia de que era doenza a causa da falla, botouse a camiño e ali chegou. Voltou devagar e pechouse no despacho como grado. Ouvíronse os berros de don Armando, e a señorita rubiou o seu cuarto cos ollos de chorar. O señor chamou a Lois de Xenxo e faloulle secretamente. O Lois saiu para a vila en precura do paneiro. Na mentres, Rosario tiraba das arcas a roupa miúda co que os fillos de don Ramón se criaran e que Mercedes non percebira para que andaba a agardar por bella ou pasada de moda. Voltou o Lois de Xenxo. O paneiro non pisaría máis aquelas terras. Viña de se casare cunha filla de labradores que tiña un bo pasar. El guindara co fardelo, denantes de entrar na ereixa. Naceu a Sabeliña e con ila nos brazos chegou a barreira unha mañá a Bertudes cando o señor saía. O señor quiso pasar sin falarlle, nen adicar unha ollada a Meliña, pero ollou con carraxe a nai. A Bertudes ergueu a cabeza e pousou os seus duros ollos no rostro do fidalgo e díxolle: as fillas abandonadas polos seus pais calquera home se estrebe. O señor non dixo ren, afastou a ollada e asubiu ao can.